Agora mesmo hai certas dúbidas na comunidade científica porque é un pouco difícil definir cales son aquelas plantas que son carnívoras e cales non. Pero en principio podemos dicir que as plantas carnívoras son aquelas que empregan nutrientes das presas que las capturan e que en xeral son necesarios para un crecemento e unha reproducción polo menos adecuada ou ideal. Hai algunhas delas que se non se alimentan, pois poden seguir manténdose no medio, pero bueno, poden ter algúns problemas no que é a parte de reproducción, sobre todo. Pero o máis interesante de todo é que presentan adaptacións tanto morfolóxicas como metabólicas, que están dirixidas ben á atracción das presas, que pode ser pois, tendo colores moi llamativos para elas, ou, por exemplo, liberando certos compostos químicos que se atraian. E a máis evidente de todas serían as follas, que están adaptadas para actuar como un sistema de trampas destes xeralmente insectos. E despois, que esta é unha parte un poquinho máis polémica, que as plantas teñen un sistema especializado de digestión e absorción deses nutrientes que obtén das capturas, vale? Dicir, glándulas que absorben e glándulas que producen tamén enzimas que, digamos, metabolicen eses compostos que capturaron. Se comparásemos, por exemplo, unha planta común con unha planta carnívora, pois veríamos que o desenvolvemento da raíz para obter nutrientes do chan é moi reducido nas plantas carnívoras. Do mesmo xeito, non están interesadas particularmente en facer a fotosíntesis, xa que as súas follas están máis dedicadas á captura, co cual o desenvolvemento de follas nese sentido é máis reducido. E, de novo, ao ter raíces pouco desenvolvidas, a captura de auga a través dela tamén é un poquinho máis reducida. E, como detalle máis importante de todos, de novo, as follas en forma de trampa dirixidas pois á captura de organismos e que interveñen directamente esas capturas pois na capacidade que van a ter de producir flores, sementes, etc. Se o vemos desta forma, pois podemos ver que unha planta normal, como unha pataqueira, pois ten o que falábamos, non? Unha maquinaria moi amplia de follas especializadas en esa fotosíntese, en producir enerxía, e de novo as raíces tamén centradas en obter nutrientes, en captar unha gran cantidade de auga. Isto en condiciones ideais, o que fai é que sexan plantas moi competitivas no seu medio, mentres que as plantas carnívoras, digamos que empregan toda a súa enerxía a isto, a intentar realizar capturas e obter os nutrientes a partir de aquí, invertindo pouquiño no que é a maquinaria fotosintética e a captación de nutrientes do chan, que é prácticamente nulo. Isto o que fai é que sexan plantas en xeral pouco competidoras, porque por si mesmas o que é o proceso de fotosíntesis non lles permite crecer de forma case indefinida e a velocidade ao que faría unha planta normal como podría ser a pataqueira. E, bueno, ademais, un pequeno detalle que, ademais de certas presas, tamén poderían estar a capturar os seus propios polinizadores. Aquí, algunhas destas plantas o que fan para intentar sorpasar este problemiña é elevar en un talo moi longo as súas flores para evitar que poidan caer así os polinizadores nas trampas. Pero esta estrategia depende xa da especie da que estemos a falar.